non ten casco porque aquí non fai falta, que aquí non hai, non vai... Eu vou beber, non? Dos bebendo a mirando e traballando. Mira alá como traballan, ves, mira como traballamos. Isto que non nos falta, San Miguel. Está moi frío. San Miguel. Claro, está. Este é un aprendiz. David, que opinas de tu casa? Básicamente. Ayu. Hola. Nos marchamos, vamos a montar. Abuelo. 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 Abu. Así cerca, hai tiros que mataron por aquí, a ver. E por aquí de Xinzo. O mestre de Mosteiro, Xinzo de Limia, Francisco Seara Rodríguez, asesinado 3 días antes nunha operación da limpeza das forzas do orde. O xornaleiro Domingo Lorenzo Sánchez de Escornabois, o irmão de Teodonato, tío da Carmen, non sabes? Iso está aquí. Domingo Lorenzo Sánchez de Escornabois, Trasmiras, morto en Xinzo, o 5 de agosto de 1936. Severo Rodríguez Carrasco, veciño de Escornabois. Equipo en Vicente. O nome é Severo e chamábase Bernardo, o tal Severo. Non era Severo, era Bernardo. Claro, puxeron aquí. Mais bebida presenta o caso de Severo Rodríguez Carrasco, veciño de Escornabois, Trasmiras, finado no Monte de Ribeira, Fernando para Montalos, Xinzo de Limia, o 10 de agosto de 1936. É que menos mal. Aqui na mais houve aqueles motoristas que ainda mataram para aí 2. Pero aqui ainda menos mal, aqui ainda estou bastante tranquila. Iban chamando o soldado que lhe pertenecia, iba chamando-os para a frente. Pois unha irmá daquil, do teu sobrino do Concho, casou en Ladroselo e era zapateiro. E despois dicían que era comunista, a ver, e aquilo foi o cura velho que mandou matar. 16 idas. 16 já andava correndo. Viva o comunismo e outro viva a falácia, assim. E depois, eu ao mesmo tempo ainda tinha 19 anos. E colheron no viña de Ladroselo, que tiña para ali unhas amigas, tiña unha besta boa. Entón esperaron, foron á casa de vivía a muller na carretera, ali onde a curva. E dice logo, o Bernardino onde vai? Por vai en Ladroselo. E
virá a casa a comer, ven comer a casa. Entón esperaron a mediodía, máis ou menos da unha, esperaron e así, tiña unha besta boa grande, castaña, e veu, e mandaron a baixar da besta, colleron de diante os de aquí, e de Villadreu, fillo do Vitorino, que ainda vive, que era o máis vello, que era Pepe, que foi aquí alcalde e todo. Bueno, Cando mataban a un na carretera, onde que era un camiño que... porque aquí o tal domingo foron matar a Balozar na Coneta. Tamén. Entonces aquí cando mataban un distos, como que mataron en Raval, levaron os rapazos todos, os 60 foron ali, e echaron eles, os falangistas. Que matou isto? Que dixera, foi ao falange, se sabe o que lle quedaba. Non sabemos. Entón aquí é o que pon. Unha de Vilar de Santos era o que máis mataba. Un de Vilar de Santos, que é o Pipote. Aquí agora dou unha do conte deste de Vilar Santos, caralho, que pariu. Mira, teño que ler isto. No Furriol, cheas de xente, ali había un ferro espetado nun poste. Era o barras, chamámose do Nicolás. Aquilo era o jefe mandaba aquí vamos, apuntaba tú, tens que decir viva la falange. E eso. E aquilo era Tíamos que ir para onde nos mandaba ele. Ele era estudiado, nós éramos inocentes. Claro. É como hoxe este rapaz. Este rapaz ven o que ven. Os falangistas chegaban, collían un da casa e pegaban 5 tiros nun camiño e ala. Sí, porque tal como eso do Concho, bueno, tú non acordaches, teu pai tuvo que acordalo. Chegaron a miña esa erva, acabaron dunha besta, e chegaron os falangistas, eran, creo que 5. Bueno, por non dicir máis, creo que 5. E chegaron, e eles se o collen solo, vamos, se está na casa non nos matan, porque tiña arma, tiña boa escopeta e boa pistola. Colleron e enfocaron e baixate da besta. Colleron adiante e mataron aí en Raval. Sí, chamábase Bernardo Vil. Bueno, de mote levaba o nome de Lobo, que era un home dos valentes e de forza. Pero darlle os tiros na cabeza e pois fomos os rapaces todos. Levarnos os tales falangistas a cantazar o sangre. Cando me chamaron ao ejército, estuve aquí. Ingresei no cuartel de Orense. Ese día de Lío, ao frente de Teruel. e acolleron ya anda a capilla de Raval, indo que era 3 meses que iba un camiño por ali, por onde a capilla mismo. Tú sabías algo a casa da miña irmá de Raval? Ali onde a capilla. A salir dali, onde a casa da miña irmá, naquele camiño de Tremires, os 5 ou 10 pasos mataron. Despois trouxeron nunha escada para enterrar aquí. Nin tumba, nin hostias. Trouxe aquí ala. Onde enterraron? Aquí no diestro, no cementerio detrás da iglesia. Agora por ali hai nichos, pero antes non había nada. Enterraron ali na terra ela. E foi iso, eu acordo que. Foi o único que morreu? Houve máis que mataron por aquí, nesa época? Mataron un irmão de Donato. Mataron-no. Sí. E o mataron e postueron nunha escada daquela, para aquí para o cementerio. E depois os falangistas colleron os rapaces e levaron lá a tirarlle pedras ao sangre. O sangre? Ao sangre, sí. Porque cando o mataron non sangrou, caiu e había unha charca de sangre ali. E aí mesmo, nos chama, no cima dun eido da miña sogra. Sí. Sí. E había unha charca de sangre e xenos coller pedras e a cantazar o sangre.
Sì. Sì? Non cansas. E se matou no Albino, sabes quen era o Albino? En Samillán, que despois o tal, como se chaman, o tal Vargas, eu creo que levou 14 de aquí, 14 ou 15 por aí, para a fronteira de Portugal, facendo de carabineros, que entón había carabineros ali, pero roubaronos para a guerra ou que sei. Entón levounos de aquí. Entón é que sei eu, iso a min xuxérame, a min e a varios. Hasta unha vez en Valencia, nun pueblo que se chama Villarreal, e ali tivemos que fuxir para aí de 3 kilómetros. E despois o jefe puxose diante que a pistola e fixos dar volta para atrás outra vez, molesta. Fixos dar volta para atrás outra vez. E ali anduvemos a tiros unha tarde inteira. En cambio, despois, avanzamos, hasta Ciudad Real. En Ciudad Real, ali, estivemos uns meses. Depois marchamos para Madrid. E há outro tamén que era un que se chamaba ali foi un equivoco, andaban mallando aí nas airas. E chegaron conosco. E pensaron que era un irmão. E levaron o tal fulano, e aí no Porto Alto, pagaron 5 tiros e ala. Ela non ci che giocare. Non c'è questa, guarda. Ecco, evidente amici. Vamos ver un poquito. No, muy amigo con esto, no sé. Na terra de Espadán, pois tiros para aqui e tiros para ali. Tivemos que entrar a baioneta, o Alegión. A Alegión tuvo que ir ao monte ardendo. E ali houve unha escalación do ejército de caralho. Que pasou? Ali, pois, morreron moitos. E entón, cando veron ese golpes a tiros, a aviación tirando bombas, algúns aparecían as pernas trozadas. En Castellón de la Plana, chamase a Serra de Espadán. Pero, bueno, pasábamos moitas. Un lado estábamos nun lado e outra vez estábamos noutro. E veña pau que te criou. Entonces, que se picaron no monte a Virgen, que estaban de carabineros, facendo de carabineros no monte, entre Samillán e a Xeronda, que Samillán está na raya, e aquí detrás do colegio. Bueno, e claro, aquilo era máis home que o Albino, tamén era o máis vello. E era votado por... Se cambia. E ali mataron a moita xente, moita a desandiar. Este pipote estuvo fillo comigo no servicio, o falangista máis grande de Villar Santos. O rapaz chamábase Manuel Martínez Pérez, e chamaban yo pipote. Ese era o falangista máis grande que mataba. Aquí pon a réplica do fulano isto que mataba.
enterrárona en vida. Facían. E aquí tens que buscar o churro de Villaza. Foi o falangista máis grande que matou por aquí. Chus de Villaza. Sí. Como se chamaba? E ben como churro, como ben como isto do tal matón. Aquí de Virín, isto de Villaza, isto co ano 45, ás 4 da tarde, ou ás 3:30, chegaban 2 coches a Virín, a Villaza. Agarraron, cargados de fulanos. Uns puxeron na boca a calle, un subiu ao campanario e tocou de fronto. Deu señal, pois dá señal, e despois tocou de fronto. E outros dois foron á casa. Mataron no pial da porta. Tiña unha tienda, subiron arriba, isto é de meu pai, isto é de mi tal, isto é de fulano, isto é de fulano, escacharraron todo e mataron na porta. Saliron, e cando tocou o defunto, dixo a muller, que morreu, señor? Morreu o churro. O sentiu os disparos, a xente de Villaza saliu e foron ali no puente, pararon os coches dos bombeiros e dixeron, eran os fulanos, con metralleta, e se mataron, iso foi o que máis matou. Estaba o comandante Reigada, Quen se contou a ti? iso contei non porque o sei eu, No, pero porque de sabes. que o mataron aí, porque eu xento xa tiña, no 45 tiña 20 anos, a mí. Pero... Sí, quen pero- quen se contara onde anda? Porque despois fomos a Verín, a Villaza ver eso. Despois chegamos en Villaza moitos anos e contaban todo como tratou. Xente nos periódicos. Pero ixe estaba o comandante Esperanza, que estaba dos Teixadas de Davides, en Verín, que era o que estaba ao mando das fuerzas esas. E despois destituíron. Estaba no café, chegou e le dixo o tal churro. Xa quedan 11 tirados alá na bodilla. Queda liquidado. Se me estiveron dar boa noticia no café. Bueno, pois iso ten que estar aquí escrito como este de soñar. Porque aquí non aparece ningún ganduro. Aparece isto aí. Cuidado ca porta, cuidado ca porta. Bueno, non te das feito? Espera, que Ayúdale a mojar conmigo. eses falangistas de aquí. Estaba o maestro que foi o que o fundou. O maestro era de Sobrado do Bispo. Estaba aquí. Despois o maestro iso marchouse cando veu a guerra, fixose Policía Nacional, bueno, por su chaqueta. E chegase o comisario de policía. Pero aquí tienes que buscar a zona de Verín. Bueno, sácanos aquí, oye. Por o maestro. Claro, que foi onde se formou o grupo falangistas. Estaba o maestro tamén dos Bazas. Que había este, os dos Bazas, e o Prieto de Xiuso da farmacia. E estes eran os cabecillas aquí. En Cualedro era o médico. Logo se acababa. Pero aí nesa zona non deixan matar xente. Por que? Pois, era un home moi rico, toda a familia, tiña moito capital foi extendido e moitos que traballaban para él. Entonces,
Pero aí falangistas houve, na vez houve outro que tamén dixemos aí, outro un Carzuán, eles eran falangistas que e le dixen, vai matar a tal sitio e vai a cous. Pero non dimos un golpe, se E non solo, non, vale, como os de aquí viñeron, colleron aí que viña da Sala Erva, colleron uns dos ou tres, chegaron aí, o enxendo, ou un aquí, o caminero con o fixo. Non. Bueno, como non sei. O caminero, pois un cuñado dele, que estaba casado con unha. Deixara dous rapaces, un aquí de Vigo que se chama Sinda e o fillo que se chamaba Ramón. Sí, non sei. Se díxese, aí había unha lista negra, non? Chegaban, Pero o caminero onde o colleron? En que ano No. foi eso? aquí, En que ano? no 36, no mes de julio que viña de Sahara, ten que aparecer por... Además que solemos aquí, que poñen de severo, pero non é severo. Amor. Boa viaxe. Maio. Bye, Isaac, adiós, non dixeches adiós, mona. Non sea nada, vai, pero... Adiós, Nicolau. Vai tú, vai ela. Bye, bye, Isaac, bye, bye. Chao. Tío. Quando fomos à frente foi a Astúrias, creio non fomos. Pero dos outros sitios, andamos en España por todos os sitios. Andaba regulado de Toán, Había moita xente de por aquí que foi con vostede. xente. Sí, mozos dasos. Hoy cando éramos moitos, algúns xa morreron todos. Xa morreron. Os cando eran os de Candamín xa morreron. Meus quintos non teño ningún. Dixen. Xa morreron. Tres irmáns meus ainda foron de falangistas tamén. Puxeron a camisa azul. Ai non, se non chimpábanos, os outros. Ai, vaya. Irmãos contra irmãos. É o que ten, a guerra. O sea, home, outra cousa, non me acordo. Se foi que a pistola se cousel. Matou ni a virgen. Tía. Oi, estaba allí preguntando aquí ao tío se se acordaba da... Ai, de que? E trouxeron no Alombo. Sí. Desde lá, cando non había coche. Onde quando fiches? Ah, vin. Ai, séntese aquí. Non me sento. Por que non? Vou, como pode barrer esa jalla por aquí? Pero espera que... Dice que viene arriba. Sí, vale. Chapa, chapa. A familia en acción, Paco? Sí, Isto come, come. Hola. E a relojera non estaba apoiando os maquis? A peso foi despois. Por qué? Porque mataron ao caminero? No, eso que ele andaba vendendo por aí géneros, roupa, andaba vendendo, levaba touciños, e foi á Adreira, e na Adreira viviron os maquis. E ali despois tomou contacto con eles, suministrados, e pillaron, pero non lle justificaron, sabes? Viñeron aquí cachearon a casa, pero non lle justificaron papel ningún. O sea, si tamén houve o atrás estuvo na cárcel, por os acompañar, o chato. E chamaban que sala aquí con unha tía de Nullas. E se foi á cárcel, o caralho. Se non houve vía do rei, ainda sería malo.
Pero iso xa foi despois de terminar a guerra. Xa foi polo ano 41, 42, 43, que estuvo 4 ou 5 anos na casa. Ten que ir a rama así. Este sacou o traballo a vello. Ni se ensinou. Ahora no pensaste. Non, eu conocer iso non conocía nada. Que sabía que os que escaparon da guerra, oía nombrar Pernúsculo así ni nada, pero sabía que había o bicho que se chamaba Juan, que era das Casas dos Montes, había o Ángel, que era teniente da Zona Roxa, que era de Floriz, había outro Ángel aquí de Codosero, que sala de Codosero, tamén iso burlou a Guardia Civil e o Teniente Coronel todo o poder executísimo en Codosero. Carta, tú eres muy fino. Rico. Descubriuse, pillaron ao de Codosero, pillaron, que fora teniente tamén no ejército, despois escapouse, no claro, se salvou. Ese agarrou e veu un fulano morense, iso foi estando no servicio. No ano 48, verdade. E a vigilancia do ejército, foi a vigilancia ás tardes, vigilancia para os soldados. Echaban o puente de ferro e había un fulano con un ollo tapado. E decía, este es el puente romano. Estaba sempre así, cando pasaba xente, este es el puente romano. E tiña un ollo tapado. Este es el puente romano, este es el puente romano. O sargento posou de aquí do Orense, por lado lá, sabes que por aí non había casas ninguna naquele tempo. Posou para lá, para a estación, veu o tren das 5 da tarde, deu de volta, este es el puente romano, e dixo o sargento a soldado, me cago en la puta, era andaluz, cago en la puta madre que parió este tío, aquí tiene una consigna este tío. Este es el puente romano, este es el puente romano. Estaba mi guante. Puxeron a cortar e que estaba esperando un armamento e fulanos que viñan da Coruña. Onde viñan suministrados a Codosero. Bueno, trouxeron, colleron uns outros alá, en Orense, e este trouxeron aquí a Codosero. E chegaron a Codosero, chegou aí, o Teniente Coronel, e veu un soldado do cuartel, ali do cuartel de San Francisco, que era do Codosero. Pero enseñaron de a casa e todo. Veu, chegou, o Teniente Coronel da Guardia Civil, con o modo de guardia de leves, e chegou ali, e asumpetou na porta. ¿Quién? Juan va. Va. O tío salgou por unha porta fora, e veio para atrás, escapouse. Bueno, pero este tal que viña esposado, nese girijade pum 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 pum, tamén escapou, esposado. E foi a Milás, hai un polindo onde unha canasa que non costaba. E foi onde a Ferreira portulla as esposas. Daño as esposas descubriuse por sair á casa. E as guerras que ve hoxe por aí na televisión, pensa que está pasando o mesmo? Bueno, ves máis calamidades ainda, que pasamos nós ainda. Nós ainda menos mal.
Pero os que se ven agora na televisión pasa máis fama que pasamos nós. Nós había veces que pasábamos 5 días sin rancho. Era por culpa do enemigo que tiraba cos pentos. E non tiñamos onde pasar. Quen foi o inimigo naquele dia? Que foi o enemigo? Sim. Era o Azaña. O Azaña era o que mandaba en España daquela. E o pai desas brasileiras. Eso era despois gracias ao cura, senón iso foi perseguido. Caralho. O sea, arriba. E se marcha para o Brasil? Non. Marcharon os fillos despois, pero non. E morreu tuberculoso. Bueno, da silicosa da vía. Xa morreu no ano 42, 44, 45. Pero aquilo según é o cura velho, que unha pillada que tiña moita amistad co cura, o cura meteuse e tal, pero senón, ala iba. Hai que o Renato, o pai da Carmen, non lle acusa máis, e o Delfín, do Lutileto. Foron da vía, eran daquela xente da vía, non sabes? Como eran comunistas, o cura falaría moito tal, entón o cura daría a noticia, e elas tamén sabían ben. Naquela houve moitas putadas por poucas cousas. Mira, se cabe outro falangista grande. Parei que foi un máis falangistas sobre a vida. Os cornabas? Sí. Por o maestro. Claro, que foi onde se formou o grupo falangistas. Entón ninguén comprendía o que era a política. Ninguén entendía o que era a política. E hoxe? Pois tampouco eu entendo. Se estudiara, pero como non estudei, Pero que é o que ve aí? vexo cousas ben malas. Cousas ben mal. Cousas ben mal que fan. E outras fan ben. Pero os políticos non hai que nos entenda. Primeiro cortaban a mão, que iban a guerra, que iban a outra guerra. Pasáronse moitas. Moita fame, frío. A guerra que Dios quere que naide vai a elas. Non sigamos isto.